O Forno da Santa é unha antigua sauna da Idade do Ferro, con toda a probabilidade con funcións rituais, que ten a particularidade que o seu eixo, porque teñen unha estructura en planta longitudinal, o seu eixo marca en torno ao principio de febreiro, que é unha data de media estación, neste caso da media estación do inverno. Temos 4 partes moi ben diferenciadas. Unha dentro da cripta estarían o forno, que creemos que é un edificio da Idade do Ferro, a antecámara do forno que se construíu no século VI, e que se dotou dunha bóveda no século XII, e a propia cripta, onde hoxe temos o altar da parte baixa, que sería unha construción do século XIII-XIV. E logo estaría a propia basílica, que é o que vemos hoxe aquí arriba, que é un edificio construído posiblemente tamén no XIII e no XIV, pero que non se concluíu, que está inconcluso. Como vemos, non temos a parte de arriba dos muros, nin está rematado o ábside. Non sabemos se hai detrás un problema económico, se hai un problema religioso. Creemos, hai moitas cousas que apuntan a que hai un problema constructivo, porque si o que detectamos a través da lectura estratigráfica que fixemos no conxunto, como nas datación dos morteiros, é que, digamos, hai un proxecto inicial de finais do século XIII que se modifica, porque o que vemos é que a cripta se reforza con unha serie de arcos fasóns, porque se estaba vencendo. Entón, probablemente, a cripta foi pensada para soportar un peso que era menor do que logo realmente era unha vez que se construía a basílica encima. O que empregamos foi unha técnica que se chama luminiscencia ópticamente estimulada. E consiste en recoller os morteiros que se fan no momento de construcción do edificio e datalos mediante esta técnica en concreto. A partir de aí, obtemos o momento no que se construe o primeiro edificio e as diferentes transformacións que suceden no tempo. Este muro, apoiando un pouco a hipótesis das nosas investigacións, nos deu o século VI, mediados aproximadamente do século VI, o cal coincide coa hipótese inicial de que na alta Idade Media se reaproveita todo este espazo e se construe probablemente unha capela, empregando como ábside o que era o forno da sauna castesa, un elemento de reutilización moi bonito. Xa na plena Idade Media se construe aquí esta bóveda que temos, se reaproveitan estas molduras de bloques que sabemos pola decoración que teñen que non teñen nada que ver con estes muros. Por lo tanto, aquí neste pequeno espazo tenemos como 10 siglos. El Forno da Santa está orientada a la salida del sol en torno a finales de enero, principios de febrero. ¿Qué ocurre? Que esa orientación se mantiene en lo que luego cuando se va ampliando el horno y se va ampliando la sauna, para luego la utilización cristiana. Y esa orientación se mantiene en el ábside de la parte alta, de la parte superior de la basílica, ¿no? O sea, el ábside de la basílica sigue la misma orientación que el horno. Y esa orientación precisamente está mirando hacia la salida del sol en el 2 de febrero, en torno al 1, 2, 3 de febrero, en esa línea. Y además, ¿qué ocurre en esa línea? Que lo que tenemos es donde se ve desde allí la iglesia de Santa Mariña, en lo que ahora es el pueblo de Santa Mariña de Aguas Santas, ¿no? Entonces, justo ahí tenemos esa alineación con esa salida del sol por donde está esa iglesia. ¿Qué ocurre? Que en esa iglesia, además, tenemos que uno de los santos a los que se venera allí es San Blas, cuya fiesta ocurre a principios de febrero. De alguna manera nos está hablando de que las orientaciones que estamos midiendo abajo en la basílica están relacionadas con lo que se está rezando al santo al que se está rezando en la iglesia. No es lo único, porque la planta de lo que es la iglesia tiene un ligero cambio de eje. El ábside está mirando en una línea, pero lo que es la nave de la iglesia está ligeramente inclinada con respecto a ese eje. Y esa inclinación es tal que si ahora, en vez de mirar hacia la salida del sol, miramos hacia la puesta del sol, lo que veríamos sería la puesta de sol el día de Santa Mariña, justo el 18 de julio. Dentro da cripta, como decía, hai
claramente dous espazos diferenciados, un formado polo forno e a antecámara e outro a propia cripta. E teñen orientacións distintas. E logo tamén ten unha orientación distinta á basílica. Entón parece que esas transformacións arquitectónicas, puramente arquitectónicas, están relacionados con un cambio de orientación dos espazos relacionado con un cambio de culto. Unha das cousas que queremos estudar neste proxecto é un conxunto de sarriñas que apareceron prácticamente enteiras na intervención que fixo Chamoso Lamas na década de 1950 e que apareceron na canle que está na cripta debaixo do altar, na zona este da cripta. Nos queremos comprobar a través dos estudios que imos facer se son do momento de construción da propia cripta e da basílica, que parece que sí, porque as tipoloxías son bastante homoxéneas, ou si responden a un uso prolongado deste espazo. Unha das cousas que máis nos chamou a atención, non solamente na basílica, senón en todo Armeá, é como os veciños incorporaran tanto o edificio que temos aquí como a propia paisaxe os diferentes episodios da lenda de Santa Mariña. Entón vemos que as partes do edificio se asocian con partes da lenda, por exemplo, o forno din que é onde sucedeu o martirio de Santa Mariña, ou as pioucas que están na base do castro serían o lugar onde San Pedro remollou a santa unha vez que a saca do forno. É dicir, toda a paisaxe, toda a contorna está incorporada no discurso que por tradición oral foi pasando de século a século entre os veciños da zona.